Noia e Boiro reciben a cara e a cruz na terceira futgal. Mentres que os noieses conseguiron a primeira vitoria da temporada, os boirenses perderon na súa viaxe á Coruña. Nova xornada na terceira Real Federación na que o Noia colleitou mellores resultados que na anterior. Non foi o caso do Boiro, que volveu perder. Os noieses estrearon o casilleiro de vitorias fronte ao Atlético Arteixo no Julio Mato. Un gol de Marcelo deulles os primeiros 3 puntos da temporada. O partido comezou apretado para os dos conxuntos que se repartiron as ocasións, algunhas máis claras que outras, pero sen chegar a concretar ningunha delas. Non foi ata ben entrada a segunda parte, no minuto 62, cando Marcelo Muñín, que tivo que entrar no descanso polo lesionado Queiruga, encarou a portería rival para poñer o 1-0 no marcador. O resto do partido foi un monólogo en ataque do Arteixo, que acosou a portería noiesa, pero sen ser capaces de empatar o partido, levando así o Noia a primeira vitoria da temporada. O encontro do Boiro viu a outra cara da moeda, perdendo 3-1 fronte ao Silva fora da casa. O partido comezou sen un dominador claro. Con ocasións para ambos lados, no minuto 19, Rodri Alonso abriu a lata para os locais. Minutos despois, o Boiro tivo empate no balón parado cun gran centro de Alex Rey, que bateu no lateral da portería. No resto da primeira parte, o Silva gañou terreo ao Boiro, pero sen modificar o resultado. A segunda metade parecía prever melloría para os barbanzáns, grazas á entrada no campo de Pablo Vidal e Iago García, pero xa no minuto 53 foi outra vez Rodri Alonso o que anotou para os locais, e só 15 minutos despois sentenciou o partido cun hat-trick. Malia que o Boiro recortou distancia cun tanto de Iago García, nada puderon facer por levar o partido, aplazando unha semana máis as esperanzas de conseguir puntuar na terceira Real Federación.